Buenos días, señor presidente. En primer lugar, señor presidente, o noso grupo quere denunciar o seu xeito infame en termos políticos de gobernar, señor presidente. O que onte pasou no Parlamento Galego, o que onte pasou nas ruas de Compostela é absolutamente indecente. Vostede, unha vez máis, trata aos mariñeiros, aos traballadores, ás traballadoras como delincuentes, e non son delincuentes. Estaban onte aquí defendendo o pan dos seus fillos, señor presidente. E, dende logo, o que hoxe dixo vostede aquí respecto de que non formaba parte da negociación, que era un pacto do goberno central, dende logo, si cabe, é todavía máis indecente, señor Feijóo, porque eso reflite que vostede non ten ningún interese polos seus sectores productivos. Se supón que Galicia algo terá que dicir respecto de esta cuestión. Por tanto, denunciamos o que ten pasado e exiximos que pida a rectificación e as explicacións ao señor Juárez polo que onde pasou nas ruas de Compostela. Si non, van a acabar vostedes efectivamente detendo a todos os traballadores e traballadoras que por culpa das súas políticas, señora Díaz, a cuestión xa. Non teñen máis remedio que vir a silencio, por favor. Señora Díaz, faga a súa pregunta xa. Ou vai a cuestión, señora presidenta. Señor Feijóo, mentir tamén unha forma de corrupción. Vostede e o seu voceiro parlamentar, o señor Puy, dicían en campaña electoral o día 12 de novembro de 2012, fíxese, señor Puy, comprométense a que dimitan os deputados e deputadas cando haxa unha imputación. Hoxe temos aquí a unha deputada, a señora Faraldo, que non é que este imputada, é que está procesada, señor Feijóo, e sigue nesta Cámara, procesada nesta Cámara, 12 de novembro de 2012. Pero non solamente iso, señor Feijóo, é que na pasada sesión de control a esta voceira vostede díxolle a dúas preguntas que lle fixen alto e claro que se había medidas cautelares tiñan que dimitir ou dimitir, e en todo caso, cando houvese autoapertura de xuízo oral, eu xa non sei se vostede sabe o que é iso. Chego a pensar que non sabe o que é. Nese caso, terían que dimitir ou dimitir. Señor Feijóo, que ten pasado agora para que vostede dê a marcha atrás? Porque está mentindo. Está mentindo, cando acaba de responderle o señor Jorquera, que había informes do secretario da Intervención Xeral que o avalaban. Mentira, señor Feijóo. Mentira. Os informes do secretario son clariños. E, ademais, como vostede é licenciado en Dereito, supoño que o sabe. A doctrina é clara. E hai que ampararse no artigo 75 da Lei de Bases de Réxime Local e, efectivamente, no artigo 13.5 do ROC. É claro, e dende logo nunca poden ampararse gastos cando teñan un interese espúreo e non fundamentado nunha causa que seña propia dun concelleiro e dunha concelleira. Señor Feijóo, que ten pasado para que vostede rectificara dende a sesión de control pasada? E outra cuestión máis, señor Feijóo, parece que o que está pasando en Santiago é do seu agrado. Parece que é perfecto, e se están cumprindo as normas, o avala o informe de intervención xeral, o avala a Secretaría Xeral. Que ten que pasar para que vostede reaccione, señor Feijóo? Porque a corrupción, eu volvo a decir, non ten nomes nin apelidos, son delincuentes. Non é ni do Partido Popular, ni do Partido Socialista, ni do Bloque, ni do PSOE, ni de Esquerda Unida, ni de AVE. Son delincuentes. Vostede vai a facer algún compostela? Moitas grazas, señora Díaz. Que vai a facer en Compostela? Moitas grazas, señora Díaz. Vai a rectificar o que dixo na sesión de control pasada?